Bos días, pase usted. Está na súa casa. Aquí temos a habitación da roupa. Empezamos a repartir o que toda a roupa de xogo para este campeonato. Moitos campeonatos, moitas seleccións. Ahora mismo temos 9 de fútbol sala, 9 seleccións de fútbol sala, 7 de fútbol 11 e 6 de fútbol playa. Dedicarlle horas e amor a este traballo, senón non se daría feito, lle tes que dedicar moitas horas. Moitas horas é un traballo que non se ve desde fora. Un evento con éxito hai moito traballo detrás. E ten que salir todo o 100%, senón o éxito non existe. Pero bueno, para que os xogadores estén o 100%, este traballo ten que estar aquí. E bueno, son moitas horas, moita lavandería, moita colocación. Eu creo que é o éxito de todo o evento. Aí va, vale? 5. Dorsal. De Story Room, ¿qué es? Pero habla tu mano. Nada, puedes dejarle un mensaje, no sé. Outro máis. Están más guapas para coger algunas, ¿no? Sí, los chubasqueros esos están guapos, ¿eh? Son de lo que iban a ti. Avi, ¿sabes si se va a notar toda la ropa? Día a día, ¿o no? Día sí, día no, seguro. Vale. E outro, cal che deron a ti? 15. Medias le vamos. Cal eligen eu. Toma. Cogemos de tres Sete. cosas, ¿o qué? Número 7. A verdad que non hai queixa, non? Cada vez que necesitamos algo sempre está predisposto a axudarnos, ten todo controlado ao milímetro, e calquera cousa que precisamos, como lavar ou calquera cousa, sempre está a carón nos preguntando se necesitamos algo máis, o sea, a verdade que un 10, non un 10, ademais o complemento que ten que unha persoa é un encanto de tío. Aquí estamos para eso, amigo. Moitas gracias por todo. Veña.